Lotería ou lotaría? Como se di? Pois as dúas son correctas, igual de correctas. Utiliza a que máis che guste, pero sé coherente. Non digas que é unha lotaría que che toque a lotería. Actualmente parece que se están usando máis as terminacións en aría, que son, por certo, coincidentes co portugués. Pero tamén é certo que se fala de consellería e non tanto de consellaría pola dificultade que implica un cambio de denominación dos organismos oficiais. Xa que logo temos peixerías ou peixarías, carnicerías ou carnizarías, zapaterías ou zapatarías, locais de hostalería ou hostalaría, o décimo de cabalería ou cabalaría, armas para ir de cacería ou cazaría, lencería ou lenzaría fina. E ata chulería e chularía. Pero hai unha única palabra que non admite a dualidade entre hería e haría. E é romaría. Non existen as romerías en galego. Dígocho eu.